Gotta stop, gotta playing this game. Ola, boas, eu son Jenny, son violista e violinista e hoxe estou aquí en Río Lagares, na Escolla. Na escolma que vai ter que facer comigo, porque eu estou aquí todo o puto día e teño que... Bueno, pedimoslle, como facemos sempre na escolma, que escollera 10 discos, libros, CDs, o que lle aparecera e que nos comente. Me parece moi ben comenzar, mira xa, con L'Elitier. Bueno, pois eso, como... a min Les Luthiers tive ainda a sorte de podelos ver a todos. A todos vivos. A todos vivos. Con Rabinovich. Sí. Que pena, Que pena. E que aparte Rabinovich tiña un encanto especial. Sí, Eu sí. creo que lle daba un rollo a L'Elitier que agora xa non ten. Bueno, é difícil. Hai que adaptarse aos novos tempos Sí, e ás sí, fallas bueno, ausencias tamén. Por suposto. E nada, collín este como podría coller calquera outro. Por coller un dos del L'Elitier, ¿no? Eso é. Sí. Porque, bueno, a parte... Porque é a mistura perfecta entre humor E cerebro, música, humor e cerebro, sí. os arranxos, e, bueno, tamén na parte de organoloxía, non? Da construción dos instrumentos, de inventar os instrumentos, hai unha creatividade. Bueno, e como construir tamén as letras, porque Sí, son bueno. surrealistas, son absurdos e ao mesmo tempo son supercoherentes, Sí, sí. son fascinantes. Sí, sí. L'Elitier ou non te atraen nada ou te estupa a cabeza. Sí, sí, son dende logo. moi únicos. Sí, sí. E unha das miñas iconas, a que non sabías que era unha das miñas iconas? Pois é unha das miñas iconas. A ver, Maritrini o mismo, podería coller calquera outro. Sí, o Ventanas. Sí, a min é unha voz que sempre me gustou, que meu pai tiña algún disco dela na casa e, bueno, pois escoitei sempre dende pequena. E creo que neste país aínda non lle rendemos o tributo que se merece. No, así como Cecilia, por ir a un pau máis ou menos cercano, Cecilia sempre estivo moi ben considerada, sí. Maritrini bien como... Tamén é que ela, bueno, tivo unha vida bastante complicadita. Sí, sí. E logo tamén o defecto físico que a ela lle traumaba moito, pero ainda así, a pesar de todo, ela iba e paf. Sí, sí. E esta rapaza con 20 e poucos anos fixo cancións de Edith Piaf dignamente, porque interpretar a Edith Piaf, sabes, es como... E ela con dúas narices, e logo que era autora, non era só intérprete. Como compositora, eu creo que as súas obras teñen moitísima calidade, o sea, ten algunhas cancións que... Para min, o que máis lle fallaba sempre era a produción. Xa, bueno... O sonido non acompañaba, non... Pero as cancións son boas e son boas e son boas. Eu creo que buscando igual a día de hoxe unha voz, non ten por que nin sequera que ser parecida, unha boa voz facendo quizáis uns arranxos un pouco máis tal, unha produción é moi mellor. versionable. Creo que poderían ser temas outra vez nas listas de éxitos. E incluso nas cordas pode estar o dúo Fuchs. Tamén, pode estar o dúo Fuchs nas cordas. A ver, onde colleches algo máis? Pois aquí na clásica ou despois Sí. Venga, dúo Fuchs. A ver, dúo Fuchs. Aquí eu tirei de anécdotas da miña vida. Pois me parece un bo argumento. Por exemplo, la del Manojo de Rosas. Esta foi a primeira zarzuela que eu toquei, que ten unha oportunidade de tocar, e tocámola na praza da Quintana en Santiago. En agosto, un frío tremendo. En agosto frío? Sí, en agosto un frío. Como é Santiago, Sí, a broma foi que nós tiñamos o ensaio, creo que ás 10 da noite, unha cousa así, pero non pudemos ensaiar hasta 1 da mañán porque na Praza do Obradoiro estaba Rosario Flores buscando su gato. Ai, claro. Era ademais esa época. Entón, nada, pois houve que esperar e tal. E ademais, o día propio do concerto, chega o tenor aí todo faci guai. No, é que hoxe estou particularmente ben, vou facer as dúas áreas medio tono por enriba. Sin avisar aos acompañantes ni nada. Nin nada, entón, nos aí, a ver, porque os ventos, máis ou menos, son transportadores, están habituados a tocar as obras a distintas alturas, pero a corda non. A corda subir a medio tono, ademais, non debe ser doado. Sonou un pouco sospeitoso. Mellor que Rosario Flores, pero sospeitoso. Sí. Pero bueno, foi moi divertido e foi unha experiencia... Vaya, e ademais, a ver, é unha zarzuela, pero está la verganza, Sí, no, bueno, cuidado. claro, a ver.
Teresa Berganza é de traca. Eu teño que recoñecer que a miña Zarzuela sempre me sonou como moi rancia, moi casposa, moi a Franco, Sí. pero a hai través da opereta cousas- francesa estou empezando, hai cousas que me están que empezando a hai entrar. cousas que están moi ben, que entran dentro de un pouco das modas desa época tamén en Centro Europa, non? Coa opereta de Lejar ou Strauss. Lejar é o del País de Sourire, Ese é o da Viuda Alegre. a Viuda Alegre, sí. Sí, E Le País de sí, Sourire sí, tamén, sí, sí. tamén. É que en Francia foi é a opereta máis famosa, Le País de Sourire. De feito, en todo canto rastro, tenda que calquer sitio que vaya, sempre hai algunha edición de Le País de Sourire. Sí. E este, bueno, Bueno, son dous, pero yo aceptamos porque que en realidad é o mesmo concerto. Claro, ¿no? a ver, porque os concertos en Brandenburgo son 6. Entón, estes son importantes, por qué? Porque os toquei todos, o toquei o 3, o 1, o 3, o 4 de solista. Entón, Chica, é unha satisfacción aí tal. Ademais, que van intercalados para que teñas que pillar os dous, sí ou sí. Hai unha edición, unha caixa que trae... Sí, que trae todos. Sí. Nun deles, que é o que ten trompeta, non atopábamos o trompetista para facelo. E o último día, pois, chamaron a primeira trompeta da Scala de Milán, entón foi o meu compañeiro. E impresiona un poquito, Sí, ¿no? sí, porque o tío collego ademais uns tempos que mima para estarlle... Se o quiso poñer difícil, Sí, ¿no? sí, pero bueno, quedou moi ben e... Aguantaches aguantamos o aí. tío. A mí este me flipa sobre todo pola edición, porque este selo Serafín me parece exquisito. O sea, as portadas son increíbles, a gramase do cartón da portada, bueno, esas sí que son tonterías, pero son cousas que a min, como apasionado dos obxetos, me gustan moito. Está impreso casi como un billete de pasta, de moneda, de cartos. Pois nada. Perdón. No, nada, eu coa novena teño outra anécdota destas graciosas, ou bueno, non tanto, desto que... A novena de Beethoven. Sí, a novena Que todo o de mundo se queda coa quinta, pero a min a novena me parece bueno, sublime. a novena é flipante, é un É a máis monumento. delicada, a máis extrema. A nivel compositivo formal, bueno, poderíase falar aí Sí. horas e horas. Pero nada, eu aquí o que teño que recordar, eu nunca tocara a novena de Beethoven antes. Eu un día, un venres pola En mañán, en público. sí. Nunca estudiara nin nada. Un día, un venres pola mañán, só o teléfono, oye, mira, somos da Orquesta Sinfónica de Chamartín, que necesitamos unha viola para tocar a novena de Beethoven mañán no Auditorio Nacional de Madrid. Estás E disponible? ti estabas en Vigo. Eu estaba en Vigo. Eu foi en plan, Ieni, esta oportunidade non se vai presentar nunca máis. Sobre todo se non aceptas previamente, Claro. non se debe repetir. Entonces eu, sí, bueno, xa tocaches anteriormente, eu, sí. Sí. Así que nada, esa noite collín o tren nocturno a Madrid, E chegases a San Martín, ademais, cheguei a ¿no? San Martín, chovía, entón todo colapsado en Madrid, eu non tiña nin idea onde tiña que ir, a un certo punto, bueno, eu tiña que chegar ao Auditorio Nacional para o ensaio xeral pola mañán e despois o concerto era pola noite. E nada, eu a un certo punto vin a un violinista no metro e dixen, vamos seguir. Pues seguro que vai a un sitio. Un sábado con chuvia, malo será que non vaya pa ali. Por fortuna foi ali, chegou o ensaio, 2 violas, porque todos estaban atascados ou na M30 ou, bueno, E se fixo igual ou non? o ensaio fixose igual, e eu ali lendo a primeira vista a sinfonía, creo que, buah, nunca estudei tanto na miña vida, pero a directora quedou super contenta comigo. Home, te viu tan atrevida que dixo. Despois do concerto estaba ali coa prensa e tal, e interrompiu a entrevista para dicirme que moi ben, que me chamaría máis veces. E así Pero foi. que non, cando ses así que non corten a entrevista, que te diga diante da entrevista que así entras ti tamén. Bueno, sí, é así. Ves, a xente ten moita vida, moito mundo. Vamos a ir agora para outro sitio. Despois tuve a Hola, oportunidade Xavi. de tocala máis veces e xa... A ver, agora sí que aquí sí que con esta escolla me descolocou. Porque A ver. porque e sobre todo que vimos de escoitar a que te dedicas y etcétera. Entonces de repente me sacas esto. A Bueno, ver, esto espera que lo ponga aquí porque esta mujer me tiene que contar algo. No, esto ven de algún sitio. Sí, isto é un trauma infantil. Hai un trauma. Por lo feo que era o do escalatrao. É que parece, a ver, eu non me lembro porque era moi pequena, claro, pero meus pais sempre me contaron que cando vía a este Chorabas. señor na tele que eu choraba. Chorabas? Sí. Que despois, bueno, hai un disco deles tamén na casa e, bueno,
Sí, simpático, un Bueno, pouco pasado de moda tamén. teño unha versión do Space Oddity de David Bowie. Sí, esa é que teño eu. É curiosísima. Sí, sí, E no, hai e non cousas está que mal. están ben. Sí, sí. A ver, non está mal. Tamén hai que verlo no seu contexto, quero Claro. decir, agora supoño que escoitando o disco non son parrus. Pero naquel momento tiña seu... Sí, no, pero este era un pouco así de... Pues son Mick Jagger e Keith Richards. Tal cal. A ver a onde nos levas, porque ahora xa me meteches medo, No, ahora cousas máis tranquilas. Bueno. Bueno, como faltaban... Hola, Rafaela. Sí, como faltaban tamén mulleres, porque, bueno, podería ter escollido outras cousas, como Aznavour ou Amalia Rodríguez ou cousas así. É que pero temos o defecto aquí de ter cousas demasiado, maravillosas. sí, demasiado. Incluso aí estive intentando coller algunhas cousas de techno, de house, porque tamén é un estilo que un xénero musical que me gusta moito, pero bueno. Non hai como ser aberto, Sí. Rafaela Carrá, pois tamén... Bueno, ela é un pouco tecno tamén, Sí, bueno, de bailar, un pouco de pachangueo, tal. Estes todos un pouco están relacionados coa miña infancia e co meu pai, sobre todo, non? Pois, Que foi un pouco... parabéns a teu pai por meter todo o cotuño, que me parece unha lección tremenda. Porque el sempre lle gustou moita música, sempre tuvo bastantes discos na casa e tal, e foi un pouco... Eu, en parte, creo que me dediquei á música gracias a él, gracias a que había moitos discos na casa, de moitos xéneros tamén distintos, tal. E claro, eu como viviu tantos anos en Suiza, a música que escoitaba era principalmente italiana porque era o que podía comprar ali, non? Estaba na zona italiana ou francófona? Non, alemana. Ah, alemana. Sí, sí. Sí, entonces mellor música italiana, Sí. Mellor que escoitar Schlager todo o día. A min encanta o Schlager, de todas Te formas. gusta o Schlager? Sí. E este das montañas de... El yodel. El yodel. No, Temos discos de yodel, Guau. A ver, si alguien quieres ampliar, pues hay que tener fricaditas ricas. Pero Toto Cotuño é espectacular. Sí, a me min flipas. Toto Cotuño pero bueno, eu recordo sobre todo o que sacou, creo que foi no 91, 92, cando ganou foi Eurovisión, claro. Ese, porque ademais daquela presentaba a Domenica In, que, bueno, era o programa máis visto na RAI, sí. e tal, entón, pois, tamén é un pouco banda sonora da miña infancia, ese Insieme, Tonight, ou como sei a letra, e, bueno, unha canción tamén que sempre me gustou moito é la del italiano, non? L'italiano vero. L'italiano vero. L'italiano vero. E bueno, despois ten a anécdota de que o tío plaxiou a David Bowie sen ningún problema. Non só a David Bowie. Bueno. Toda a carreira de Toto Cotuño está baseada en... que me sai agora o nome, Lucio Battisti. Sí, bueno, tamén, Pero que claro. Lucio Battisti é de Deus. Sí. Pero eu creo que incluso no rotura da voz, en arriscarse con producións que non eran as comuns, eu creo que sempre estuve un pouco asesinado con Lucio Battisti. Pode ser. Eu son fan absoluto de Lucio Battisti, pero recoñezo que Toto Cotuño a mí me encanta, Sí. me encanta. E como non morreu tan pronto, pois seguiu dando. Claro, seguiu dando caña. E Toto Cotuño nunca cantou Costa Mara. No, Lamentablemente. meu pai parece ser que sí. Tocou Costa Mara, teu pai? Eso contaba. No, aquí no. No, este non é ningún... Este que se apoia na porta e tal, non. Explico porque meu pai foi xunto ao meu padriño, foi un dos fundadores do Centro Galego do Val do Rin, en Suiza. E claro, daquela aínda se facían as festas, a Consellería da Cultura mandaba cartos e cousas, e entón, nunha ocasión, pois foron os Tamara. E meu pai subiu con eles ao escenario. E cantou con eles. E se llamaron los Tamara de Lempica. E bueno, tamén creo que, bueno, un grupo E o de Ana Quiro, fundamental. por favor, solo por esta ollada o disco se apaga a pena. Eu Ana Quiro aínda vi. Mírala. Sí. Mira, es como de... Pero que me estás contando? Ana Quiro tamén un pouco como Maritrini, aínda que, bueno, en Galicia sí que lle rendimos máis homenaxe, Pero non era autora. Non era autora, E logo- eso non. É máis pola importancia que tivo por o tema da emigración, de crear un pouco Foi ese unha icona, espírito. foi unha icona. Sí, Podía telo sido mellor do Barro se non tivese morto. tamén. Sí. E logo Ana Quiro tamén tiña unha presencia máis amable, digamos, para o público en xeral.
Andes do Barro, pois era como un tiña ese punto oscuro así de Nick Drake e tal, ¿no? Sí, bueno. Un pouco máis duro. Nada, despois unha muller moi moderna en moitos Sí. moitos O sea, o programa de televisión, sí, a mí me parecía, digo, Sí, oxalá no se programas así a no se diario. cortaba un pelo, no se cortaba un pelo. Sí. Luego cuando ves a esta, como se llama, la Ana Rosa Quintana, y dices, Mima. pero esta tía, de repente a puseron unha señora Sí, sí. cantante que a puseron ao frente dun programa de televisión e super moi competente, ben. super Sí, competente. Sí. Eu tive aínda a oportunidade de vela nun concerto, nunhas festas en San Pelayo Navia, que ademais cantou ela e a Panorama cando aínda non era Panorama Bueno, cando de era un agora. panoramita, Sí, cando era unha orquesta unha normal. orquesta. Sí. Non este monstruo que é agora. Pois, En fin. moitísimas grazas. Nada, grazas a vos. Se algunha vez vedes que actúan en algún sitio, non só en Río Lagares, que tamén actuaron, pero se que algún sitio Dúo Fuchs, son a nosa invitada e o seu marido acompañante, que fan uns duetos de violín que son unha cousa exquisita. E máis cousas, porque claro, como vedes, tocou para principados de todo o mundo. Moitísimas grazas por Gracias vir e facer esta escolla, e cando queras ver outro día, faz outra escolla distinta, Vale, porque moi ben. con toda a música que che gusta, seguro Uf, que hai. que tenía que estar aquí horas a buscar, a ver o que tedes. Que te priva? No, nada, Vale. unha nena, os estudios, A vida, a vida. Moitísimas grazas a todos. Vémonos pronto cando que irades na nosa canle de YouTube, ou no noso Instagram, ou no noso Facebook, ou aquí na tenda, porque vides a Falperra 16 en Vigo e aquí estamos. Grazas, chao. Gotta stop, gotta play in this game.